Estamos hoxe en Froxán deseucaliptizando. Froxán é unha comunidade de montes veciñais en Mancomún que desde un lume en 2016 ven traballando para eliminar as especies exóticas invasoras que hai no territorio, sobre todo eucalipto, tamén algúns focos de acacia, e recuperando o bosque nativo. Entón, nese proceso é extremadamente importante o papel do voluntariado para axudar a restaurar esas zonas, quitando eucalipto, machacando rebrotes e tamén axudando a plantar esas árbores nativas cos que estamos recuperando esas paisaxes que, ademais da función que teñen para reter a auga, en termos de paisaxe, en termos de patrimonio cultural asociado ao propio monte e tamén en termos de identidade para a propia comunidade de Froxán. Entre a madeira e a cortiza, a idea é ou ben co desparafusador ou con outra ferramenta, metelo, darlle para baixo, entonces faz palanca e acabase arrincando tamén. A idea é ver onde está o chan, onde está a terra, vale, o solo. A madeira é isto, chega hasta aquí, e esta parte, esta codia, é a que hai que eliminar tamén para que colla fungos e acabe de morrer. Froxán, antes de 2017, era unha aldea literalmente rodeada de especies pirófitas. Eso, por un lado, cría un problema de inseguranza, non? A xente preguntando se vai ser hoxe, que teremos que sair das casas para impedir cardo ao monte, e por outro lado, pois, incluso as estacións, non? Que fai uns anos mirábamos pola xanela, non se notaban as estacións, non había ningún cambio ao longo do ano, e agora, pois xa, por exemplo, incluso se nota en cuestións como o suministro de auga, non? Que para nós tamén é moi importante. Entón, todas estas accións están redundando no que ás veces se chaman, non, de servicios ecosistémicos, aparte dunha recuperación de biodiversidade en zonas onde antes, ainda que tiveran esa apariencia de bosques, ao final o que tiñemos eran desertos verdes. Nas brigadas nas que se cortan eucaliptos, ves un eucalital na mañán e a última hora da mañán resulta que ves un bosque autóctono. Eso sí que son así un impacto nunha soa mañán bastante brutal, porque o bosque autóctono normalmente está debaixo. Pois anoteime esta xornada porque tiña intención de coñecer outras iniciativas que traballaran en contra das especies invasoras e bueno, que sensibilizasen sobre esta problemática ambiental. E bueno, é a primeira vez que estou aquí descascando eucaliptos. Son traballador forestal, me dedico á poda, comparto os mesmos pareceres ca Comunidade de Montes de Froxán e ca Fundación Monte Escola. Entonces, todo o que sea colaborar e aprender xuntos, pois, e replicar en outros territorios, porque é un referente, non? Cortaron aquí fai pouco, hai moitas ramas rotas ao caer os árboles, entón, darlle un pouco de dignidade ao árbol. O monte autóctono, o monte galego, que está indo en declive, se está favorecendo hoxe en día, pues, con plantacións de eucaliptos, está se expandindo por toda Galicia, entonces, bueno, vexo que hai que botarlle unha man. Os traballos que se están levando a cabo en Froxán é un traballo de conservación, de restauración e de regeneración liderado por a propia comunidade local. Neste traballo teñen un papel moi importante esa comunidade máis extendida que implica a moitas outras persoas que, aínda que non viven aquí, non son comuneiras, durante os últimos 8 ou 9 anos teñen feito moitísimo para axudar a que isto sexa realidade. O que mobilizamos é moitísimo voluntariado, porque Froxán é unha aldea pequena, levase feito durante todos estes anos un traballo que, cando comezas ao principio, pensas que non vas facer nada, pero ao pasar do tempo ves que realmente é posible. Aquí pásase moi ben. A xente ve no propio día no que chega, ve o resultado do seu traballo. Entón, iso creo que é moi gratificante para todo o mundo. O impacto é inmediato e é visible para calquera persoa que veña a traballar con nós. E, obviamente, despois isto é un momento de encontro, de convivio, a xente pasa o ben, e ese é un dos principais motivos de que a xente volve unha e outra vez e por iso falo xa non de voluntariado, senón dunha comunidade extendida de xente pois, que se sinte isto como tamén unha parte, non, da súa vida e como algo no que onde contribuiu e onde os resultados que se ven pois, tamén tiveron un papel importante. O Fondo
Fondo Galego de Cooperación é unha asociación conformada na actualidade por máis de 100 municipios e as 4 deputacións de Galicia. En unha das últimas convocatorias foi financiado un dos proxectos presentados por Amigas da Terra en Nicaragua. Sempre levan aparelladas unha serie de actividades de sensibilización, de educación para a cidadanía global aquí en Galicia, ¿no? Neste caso, pois, podemos comprobar como as problemáticas medioambientais son problemáticas globais e en Nicaragua pois unha das actividades era reforestar o manglar. Hoxe estamos aquí en Froxán contribuindo a deseucaliptizar e fomentar o bosque autóctono xunto coa comunidade de montes. A xornada de hoxe foi, eu creo, un traballo excelente e que ademais nos sitúa xa no punto para avanzar na seguinte, que vai ser de plantar, non? A nosa filosofía é eliminar o eucalipto e abrir paso a ese bosque nativo, ben sexa facilitando o rexenerado ou, cando é o caso, como na zona na que estivemos hoxe, plantando pois, na época do ano que corresponde especies nativas e entón pois, esperamos que a xente que viñera pois, volte nas próximas rogas, nas próximas xornadas e incluso co paso dos anos veña a ver os resultados do que este esforzo realmente está significando no territorio.